Aquele mar, se pasase de desnucache, que moitos estaban desnucados. Ese barco iba navegando en relentín, o remolcador a unha distancia considerable, ese barco levaron aí, isto está claro. Hay una serie de datos que hasta ahora se han tratado de silenciar. Se decía de que en el doble fondo del barco Casón pues se traían desechos radioactivos y residuos radioactivos. En absoluto estaba justificado toda a situación de alarma que se creou. Daquela parecía talmente un éxodo de alguén que fuxe dunha guerra, non? Porque eran a xente co posto. Moi boas noites, señoras e señores. O 5 de decembro, hai 25 anos, o Casón embarrancou na Costa da Morte. Hoxe en Reporteiro recordamos aquel accidente que deixou 23 mariñeiros mortos e desatou o pánico en toda a comarca por mor da carga supostamente tóxica que transportaba. A do Casón é a historia dun rumor provocado pola falta de información, a desconfianza e o accidente nuclear de Chernobyl que aínda estaba moi recente. Milleiros de veciños de toda a Costa da Morte abandonaron as súas casas por medo ao contaxio nuclear. Aínda hoxe se especula sobre o contido real daquela carga. Na seguinte reportaxe volverán ver as imaxes máis impactantes daquelas xornadas e escoitarán as explicacións que concede por primeira vez a un medio de comunicación o responsable de xestionar o accidente, o daquela director da Mariña Mercante, Xosé Antonio Mariedo. Hai 25 anos o Casón deixou unha fonda pegada na Costa da Morte cun accidente marítimo que deixaba 23 falecidos. A carga de produtos químicos deu lugar a todo tipo de especulacións, mantendo viva durante un cuarto de século a fantasma do Casón na memoria da comarca. Ninguén esqueceu aínda a reacción que provoca o sodio en contacto coa auga, e por primeira vez moitas familias deixaron os seus fogares sen mirar atrás, angustiados por unhas explosións e unha nube tóxica que estendeu o pánico, provocando unha autoevacuación duns 15.000 habitantes. Outro tráxico capítulo marítimo chegábase o 5 de decembro á Costa da Morte. Un buque de bandeira panameña con ruta Rotterdam-Xangai mandaba mensaxe de socorro cun pequeno incendio nunha adega. A bordo, 31 tripulantes chineses. A xestión do rescate da carga do buque deixou moitas lagoas. Tras 25 anos, o que era daquela o director xeral da Mariña Mercante, Xosé Antonio Madiedo, rompe o silencio e dá algunhas claves desta historia. Lo que lanzan es un mensaje de socorro. Esa señal la recibe un centro de comunicaciones que se llama Diana. Y son las 5:51 de la mañana, tarda 9 minutos, y a quienes informan, lógicamente, a los barcos que están alrededor del Casón para que le presten auxilio de forma inmediata. Y lanza el mensaje a la Capitanía General del Cantábrico, es decir, a la Armada en Ferrol. Pero en ningún momento envía ese mensaje a la Dirección General de la Marina Mercante. Segundo Madiedo, a Capitanía Xeral de Ferrol ás 6 da mañá dá a orde de que se mobilice o Remolcanosa 5, habendo outros máis próximos en bases de portos. Información que nunca se facilitou á Mariña Mercante. Pero aquí hay una serie de datos que hasta ahora se han tratado de silenciar después de 25 años, pero que son absolutamente claves para entender todo lo que ocurrió. A las 8 de la mañana todavía el barco no había salido de Vigo. Y cuando el barco llega a la altura del Casón, es decir, cuando empieza a ser operativo ese remolcador a efectos de remolcar a ese barco siniestrado, son más de las 3 de la tarde. O resultado final é lentitude no proceso de salvamento do buque. O helicóptero do SAR e a Cruz Vermella de Fisterra foron tamén alertados ás 7 da mañá e saen o rescate dos superviventes e na busca de náufragos.
O barco ten como se fora unha explosión na segunda bodeja de proa. O barco, porque nos vimos non corría peligro ningún, así que detrás de asomar a xente non vexo por qué. Tiñan un bote ao costado, había un bote, e o barco viña a deriva. Chegamos ali, e claro, chegou un momento que con tanta chovia non víanos os náufragos que estaban na agua. Estaba o helicóptero do SAR que nos señalaba como unha bengala de fumo, e nós colleros, como apoderános. Todo o mundo tratou de axudar para poñer os náufragos en terra. Puxéronos e levaron para a lonja aí, que non había sitio así, de momento non había outro sitio para poñelos. Pero como faleceron os mariñeiros? Os salvavidas que había antes eran de tacos, non? E dainte aquí deslocaban, os de agora non é igual. E claro, había que aguantar con esta man así, debaixo do peito, aguantar o taco que tiñas por baixo, e meter a man así a cabeza, e depois tiras de pé, e o taco pega contra o braço. E a cabeça non faz isto, para atrás. Que é o que se enseñaba para tirarse ben así de pé, para tirarse dunha altura grande. A altura tenía máis de 10 metros. Ese é moi peligroso. Se se tira unha persona asustada así, a caer ao mar, pega-se para atrás e desnuca-se. Que moitos estaban desnucados. Trataron de apagar el incendio cuando no haber remedio para apagarlo. El capitán y el primer oficial ordenaron dejar el bote. Yo nunca conocí los resultados de la autopsia, ¿no? Cómo habían muerto, porque eso ayudaría a saber si murieron, bueno, pues por efecto del impacto del chaleco en la nuca, si murieron por hipotermia, si murieron por inhalación de gases, si cómo murieron, pero yo nunca tuve acceso a esa información. Expertos, mariñeiros e testemunhas coinciden en que o barco foi embarrancado. Detrás, o tema dos seguros e do rescate do buque. Levaron aí porque quixeron levarlo, porque tiña conta aos armadores no que afora. Non... Eu digo, oye, que este barco pode tratar de aguantarlo afora. A opinión general é de que ese barco non tiña por que chegar a donde chegou. Tiñan que remolcalo antes, non esperar aos últimos metros para intentar facer un simulacro, prácticamente, porque aí non se fixo máis que un simulacro. 25 anos despois, o que era daquela o presidente da Asociación de Artes Menores de Galicia segue pensando o mesmo. Ese barco pasou por min ás 2 da tarde no cabezo da Muniz, chamámoslle aquí un baixo que estaba aquí a través da nave. Ese barco iba navegando en relentín, o remolcador a unha distancia considerable, e levaba as luces de navegación encendidas. Ese barco levaron aí, isto está claro. Lo que hacen los señores de Remolcanosa es contratar con una empresa internacional de salvamento, que es muy conocida en la zona, que se llama Smith. Es decir, no solamente embarranca el barco, sino que además se propone hacer un negocio fenomenal con el barco que ellos mismos han embarrancado. Y contratan a espaldas de la Dirección General, pues, ese servicio de salvamento. Naturalmente, como yo creo que era mi responsabilidad, yo me opongo a que eso sea así. Pero ese non era o principal problema para a comarca, senón a carga de produtos químicos que levaba ao casón e que non se coñecía. O día seguinte, a Comandancia da Coruña pide á Dirección Xeral da Mariña Mercante unha investigación sobre as mercadorías. E pouco despois, José Antonio Madiedo chega a Galicia. A primeira información sobre a carga sae dunha reunión na Comandancia da Mariña, sendo a mecha que prende nunha poboación e comeza a crearse un pánico a base de rumores. Estos materiales, se lo digo así un poco por encima porque no tenemos naturalmente todo estudiado, pues son algo así como unos gases inflamables, son de grado 2, unos gases no inflamables. De estos gases inflamables del número 2 hay unos 30 kilos, o sea que tampoco es una cosa como para preocupar a nadie. El comandante de Marina, lógicamente, tiene una información de primera mano de lo que está ocurriendo. Y esto hay que dejarlo muy claro. Informa de una forma, digamos, pues muy general, pero informa
de las mercancías que lleva el barco, diciendo que son mercancías que reaccionan con el agua y que son tóxicas y venenosas. Es prácticamente lo mismo. Con lo cual ya se crea la primera sensación de alarma en la zona. Non hai dereito que ao cabo de 3 días un pueblo como o de Fisterra que non sepa nada. A xente dorme tranquilamente, pero ao mellor non se levanta. Os que fomos ali cos críos pequenos que estuveron respirando ese fumo a ver que nos pasa a nós, onde podemos mirar se temos algo no corpo, non? Eso é o que me interesa saber a mí, nada máis. O peligro existe de explosión, pero é un peligro localizado. O peligro de envenenamento ou de unha nube tóxica é moi remoto, porque hai moitos materiales que están xa debaixo da agua no Bodejo do Oso. A segunda institución. A segunda institución. Esa hora de 4 días. Por favor. Os están llamando terroristas. No importa. Llamar a la Guardia Civil que detengan a ese fulano, Esa persona que opina de esa manera es porque... José Carrillo era presidente da Asociación de Veciños da Costa da Morte. Asegura que a información contradictoria por parte da Administración non axudou a calmar os ánimos. A la gente más le alarmó es que todo el mundo dijera que estaba todo controlado y lo que veíamos en la realidad es que esto era un desorden y un descontrol sin límite. Y entonces, por eso nosotros decíamos, aquí tiene que haber algo muy gordo, porque cuando esta gente actúa de esta manera, pues es que nos quieren engañar y nos quieren tapar los ojos. Dado el incendio, que no se sabe por qué se ha producido, que se puedan romper algunos de estos recipientes, esto al reaccionar con el agua, reacciona violentamente el sodio con el agua, se produce sosa cáustica y se produce también hidrógeno. El problema que hay es que, claro, el hidrógeno es un gas altamente explosivo y efectivamente pues puede dar lugar no solo a un incendio, sino a una explosión fuerte. Esto es la parte superior del barco. Aquí están cada una de las bodegas y a los diferentes niveles donde están las mercancías. Y aquí tenemos localizados los containers que tienen el sodio. Aquí tenéis, aquí. En absoluto estaba xustificado toda a situación de alarma que se creou e todas as medidas que se tomaron. A reacción do sodio ca agua é unha reacción espectacular, tremendamente virulenta, é moi peligrosa no lugar onde ocorre e no entorno inmediato, por lo tanto, a probabilidade de que vostede poida morrer no sitio onde hai unha explosión de sodio é moi alta. E a mí non me sorprende de que o capitán e os mariñeiros tratasen de abandonar o barco. Sen fontes oficiais, as palabras radioactiva e nuclear estendéronse polas vilas, xerando verdadeira angustia nos veciños mentre se facía o transvase da maior parte da carga ao porto de Brens, non sen complicacións. Pedimos ca máxima urgencia que é o que temos, porque xa se viu que pasou en Rusia. Ao cabo de tanto tempo había xente cancerosa e morriu moita xente. Así es que pedimos, por favor, que veñan ca máxima brevedade a Fisterra a analizar todo canto hai e quitar todo de aí rapidamente. Eu penso que peligro que non debería haber absolutamente ningún. Primeiro, porque os primeiros que non querrían subir ao barco serían o capitán e máis os mariñeiros. Desde las organizaciones ecologistas holandesas y alemanas se decía de que en el doble fondo del barco Casón pues se traían desechos radioactivos y residuos radioactivos. Lo que llevaba el Casón en sus bodegas, o en una de sus bodegas, pues era lo que se llama un mevatrón, que es un aparato para el tratamiento del cáncer, pero que además estaba desmontado y que no había ninguna posibilidad de activarlo. Y el producto era de la casa Siemens, se llamaba Mevatron de Siemens. Eso yo creo que obedecía a otro tipo de intereses y de crear esa sensación de que ahí había productos radioactivos. Se hicieron un montón de pruebas, nunca se detectó radioactividad. Chegou un momento que de día non traballaba porque había moita xente, periodistas mirando, quitando fotos, entonces non interesaba que salieran as imágenes nos medios, entonces traballaban de noite e de día pois descansaban. Eu vi tantas cousas
Había outras cousas. Vin barcos cada de noite, hai calusas pegadas transportando mercancía. Eu tiña 7 ou 8 persoas a bordo que están aí. De noite calusas pegadas, remolcadores, pasando mercancía. Eu non sei se era para coller para un amaño farían ou era material que non interesaba. Bueno. Hay familias que han marchado porque un poco les ha entrado el pánico y han marchado antes de que suceda nada, simplemente como medida de precaución. Por que marchan? Marchamos por eso que dicen do barco. E non teñen confianza no que din as autoridades. Que autoridades? E dan algunha autoridades. Que din? A ver, Carmen. A ver, o despois do vecino. Carmen. E vostedes onde vamos? Vamos para a Coruña, para Santiago, para os que temos amigos e familiares aquí. Aquí xusto estaba o casón. David Cecillo, sobriño e neto de mariños mercantes, e decidiu seguir a estela familiar. Con 22 anos foi o capitán máis novo de salvamento marítimo e hoxe traballa como capitán de remolcadores no sector offshore por todo o mundo. Coa propia Smith-Tac estivo extraendo bombas da Segunda Guerra Mundial no Mar do Norte. David foi protagonista dunha portada na prensa da época con só 9 anos. Bueno, pois este que está aquí son eu fai 25 anos, o día 10 de decembro do ano 87. Bueno, eu nací aquí en Brens, miña casa está aquí a 200 metros, eu como aficionado aos barcos, criei-me aquí no porto, pois viña a ver as manobras dos remolcadores. Ese día, pois, bueno, vin velas a descarga dos bidóns, e, bueno, lembro-me do cheiro, porque romperan algúns bidóns, lembro-me que o cheiro era como a medicamentos. Lembro-me tamén dos bidóns, había de dous tipos, bidóns azuis de plástico e os de ferro. Os de ferro como estes que vemos que eran grises, e lembro-me das pegatinas que tiñan cunha calavera, con dúas tibias, e a palabra poison. Eu dixen, poison, que será isto tal? E, bueno, despois a chegar a casa mirei no dicionario, e poison é veleno en inglés. Eu penso que foi a primeira palabra de inglés que aprendín eu de rapaz con 9 anos. A tarde do 7 de decembro, o director xeral da Mariña Mercante, técnicos holandeses e diversos xornalistas achéganse ao casón no remolcador para observar o estado da carga. Cando estaban marchando, comezaron os primeiros estoupidos. Estáse producindo nestes momentos un estoupido moitísimo máis forte, pero moitísimo máis que se viñeron producindo ao longo de toda a tarde. Isto é impresionante, parece a invasión da bomba atómica mesma. As autoridades están aí arriba, parece que tranquilas, non din nada, nadie nos bota de aquí. Isto é impresionante. Cando chegamos xa empezaba a anoitecer, era cara contra o serán, e nese momento comezaron a ser moito máis virulentas e repetidas as explosións, os estoupidos desde o barco. Daquela quedaban xa moi poquinhos xornalistas, algún membro das forzas de seguridade e un par de señores que estaban tomando medicións, aparentemente nunca nos explicaron que facían, pero supoño que de contaminación de aire polos aparatos que levaban. Todas esas poucas persoas que ainda quedaban ali saíron. Nos preguntamos os que facían as medicións se debíamos marchar, dixéronnos, facede o que queirades, nos marchamos xa, así cunha expresión como é a vosa decisión, pero creo que non debería de estar aquí. E, bueno, o meu compañeiro máis eu decidimos quedar e relatar durante toda a noite as continuas e sucesivas explosións que hubo no casón e que cada vez eran máis aparatosas. Realmente, cando eres un xornalista moi novo, estás nun monte e eres o único que está vendo eso e sabes que ten que chegar ao máximo de xente posible. Non te plantexas de que é ese cheiro que chega, que pode estar explosionando, se podes estarte poñendo en perigo. O que intentas é que chegue a todo o mundo e foi o que intentamos reflectir ás veces con demasiada naturalidade, pero éramos moi novos e queríamos que a xente se enterara. Si nosotros tuviésemos conciencia de que existía ese riesgo tan alto, no hubiésemos permanecido durante meses al lado del barco. Esa noite empezou a estoupar o casón, e lembro-me, había festa aquí en Brens, eran as festas patronais, e lembro de estar na festa e pasar un coche primeiro dicindo hai que evacuar, que estoupou o casón, hai que evacuar. Todos veñen sal da festa para as casas, para tal. Dalá a media hora, unha hora, pasa o mesmo coche dicindo non hai que evacuar, está todo baixo control, non pasa nada, tal e cual.
Unha primeira orde de evacuación e unha posterior contraorde sementaron aínda máis a confusión e o caos. Os habitantes da comarca xa só pensaban en marchar. Os servicios de saúde pública da Xunta detectaron unha nube, non sabemos se esa nube é tóxica e que grado de toxicidade ten, pero a prudencia aconsella efectuar a evacuación. O Goberno da Xunta de Galicia, querendo contribuir con todo o seu dispositivo axeitado para a evacuación dos cidadáns, xa ten adoptada todas as decisións para que os cidadáns desas bisbarras podan iniciar o camiño cara a zonas máis seguras. Pueden quedarse tranquilamente en sus casas, vuelvo a repetir, y hay gente que se queda en sus casas. Muchas veces el poner estos autobuses a disposición de gente que tiene miedo y que tienen los nervios a flor de piel, me parece tan importante como si estuvieran contaminados, porque una persona con una gran angustia es una persona que sufre enormemente y que incluso puede tener luego otros problemas. De modo que si esa angustia se le libera y se le descarga metiéndose en un autobús y viniendo a pasar la noche en Santiago o en La Coruña, pues mejor que mejor. E ainda supoñendo, no peor dos casos, de que este material reventara todo o que hai a bordo, non pasaba absolutamente nada, o único que pasaba era solamente no barco. Realmente es triste ver que se está produciendo una situación de desesperación que, la verdad sea dicha, puede conducir a graves problemas circulatorios, pueden ocurrir accidentes. É que hai unha nube tóxica aí que está por Touriñán, as persoas nerviosas que pode haber aquí se teñen medo, pois que veñan os autobuses que viñen para marchar. No obstante, que o peligro sigue estando aí, que se cambia o vento, que claro, nos afecta a todos. E nós queremos marchar de aquí, normalmente, claro. Probablemente aquela nube que se estaba xerando estaba composta fundamentalmente por vapor de agua. Ademais, habitualmente ascenden suficientemente, como non pode ser de outra maneira, ou xerarse corrientes de aire quente, e cando toman determinada altura, evidentemente que se volven menos peligrosas. Han habido personas que han pretendido aprovechar las circunstancias políticamente. Han pretendido hacer política de una situación de emergencia. Y eso es muy grave. Y eso la sociedad tiene que reclamárselo. ¿Teñen medo? Home, claro, desde logo. Calquera ten medo. Todo mundo tenemos medo. O culpa que este non se sabe o que pode pasar. Dicen unha cousa, mellor non vamos e morremos todos aquí. Que lo é unha imaxe que, bueno, pode quedar frívolo, pero daquela parecía talmente un éxodo de alguén que fuxe dunha guerra, non? Porque eran a xente co posto, o sea, cos nenos, os que tiñan coche baixaban en coche, atascábanse os camiños, os que non tiñan coche baixaban a pé con nenos, con abuelos. Eu recordo ver xente moi maior sentada na cuneta esperando a que alguén se parara e os levara hasta un lugar onde os pudieran evacuar, e foi realmente, creo que unha evacuación espontánea. Son unha muller enferma, anciana, estou padecendo, estou nerviosa, porque non vou estar. Que teño meu netiño, este rapacillo que non é da miña lugar, chegou xunta a min, acudira para xunta a min. Que somos dali mismo, xunta abaixo, de Castelo, de Castrimiñán. Onde está o barco? Onde este meu netiño está comigo. Que non hai que nos diga isto pasa nin isto deixa de pasar. Temos que evacuar nós solos polo noso pé. Que non teño nada neste mundo. Información, ven desfrotar o barco por nós solos. Palmira segue vivindo no mesmo lugar, Castromiñán, a aldea máis próxima ao Monte do Castelo. Recorda que foron dos primeiros en saír monte arriba para fuxir das explosións. Ainda non pasamos a comer, queríamos comer a caldeira. Entón, sinto, ¡pumba! E había solo longo, pero vamos a echar. Gustaban só para as miñas fillas. O rapaz, sí, era pequeno, son pequenos, eran pequenos. E malos, os netos, e eles viviron na historia comigo. E era isto. O mellor é retornar e quedarnos ben. Nos seguintes días, esas familias que abandonaron os seus fogares sen mirar atrás foron retornando ás súas vilas. Pero a historia do Casón non remataba coa volta á casa dos evacuados. O problema da carga mudaba de lugar. Hubo una decisión de llevar los bidones a Parga, decisión en la que la dirección general, puedo decir, que no tuvo ni conocimiento, y luego de ahí se tomó la decisión de llevarlos de Parga al puerto de Alúmina,
decisión en la que nosotros tampoco tuvimos ninguna participación. Os bidóns embarcan no porto de Morás e dada a súa cercanía e o suposto perigo, os traballadores acóllense a un plan de evacuación reflectido no Estatuto de Traballadores. A empresa obrígalles traballar e eles non cumpren os servizos mínimos. Comeza aí un conflito que remata co despedimento de 104 traballadores e tamén do Comité de Empresa en pleno, un feito inaudito en España. Os traballadores aseguran que a dirección da empresa é quen paraliza o proceso productivo. Vaya carallo! É certo que Alumina Español produxo menos toneladas. É verdade, pasamos de unhas 190.000 a unhas 150.000 aproximadamente. Tamén é certo que a parada de San Ciprián produxose unha subida de prezo no mercado internacional de Londres do aluminio que pasou de 700 libras a 1.400, o cual o 1988 foi o mellor ano da historia falando económicamente do complexo. O casón foi despedazado e os seus restos descansan no fondo das augas de Fisterra. Alicia, filla de Xosé, é mergulladora e xa fixo varias inmersións ao buque. Sorprende o bo estado de algúns elementos e mesmo os famosos bidóns a pesar do paso do tempo. O barco está semidesguazado, só se ven cuadernas, pero se ven moitísimos motores, restos de bidóns, vense a estrutura do barco que é o puente, a popa do barco, vense un ancla, vense cadenas. A verdade é que é sorprendente que despois de que supuestamente fui desguazado aínda queden moitísimas cousas do que é o barco. Aparte se ven unha especie de chapas que me chaman moitísima atención. Aparte son como espellos. Ti miraste, estás no fondo, miraste así e veste como se estuveras nun espello. A resposta que me deron foi que esas chapas iban no barco e que se utilizaban para facer o que eran como se llaman, envases para conserveras. Lo que sí ha traído de beneficio fue que a partir de entonces se estableció el corredor marítimo en Fisterra de separación del tráfico marítimo y también se ha establecido Salomento-Fisterra. Si o capitán viviera, entonces, se o capitán está morto por eso, a historia se contaría de outra forma. Eso teño máis claro que ajo. Que cousas raras pasaron. Eu saben ben as autoridades. Ahí está la copia del auto por el que se decreta el sobreseimiento en el año 1996, cuando yo pido ya desesperadamente que se me deje declarar, ¿no? Y que se reabra el tema. Bueno, a los 15 días se decreta el sobreseimiento diciendo que no hay nada más que investigar. Bueno. Por que chegou tan tarde o salvamento? Onde están as autopsias dos mariñeiros falecidos? Foi o barco embarrancado? Por que motivo foi sobreseído o caso? Un cuarto de século despois, moitas destas incógnitas seguen rodeando a fantasma do casón que descansa somerxida nestas augas.